en Leiro, por exemplo, que os coches marcaban 45 graus. Xa vos dicimos que a esta altura da tarde marca moitísimo máis. Moito cuidado se tedes que coller agora o coche sen marcha desde traballar, por exemplo, porque pode ser perigoso para a nosa saúde. Sí, por suposto que sí, o máis importante é iso, a nosa saúde, pero ollo porque hai partes dos coches que tamén son máis sensibles a esta calor. E viámolo antes, estádelo vendo agora a David da Autoescola Alborada, que nos acompaña hoxe para darnos precisamente consellos para protexer tanto a nosa saúde como os nosos vehículos. David, moi boas tardes. Por exemplo, a esta hora, canta temperatura marcan os coches? Pois atención, con esta pistola vemos a temperatura e aquí enfocando o coche marca 44,8, ollo, este que é color blanco. Se temos este oscuro, vámoslo ver despois, pero atención, porque na parte interior do vehículo, que é onde nos afecta máis, vamos ver a temperatura. Vou enfocar na parte interior, mirai, ollo, mirai que temperatura, 57,3 na parte interior do vehículo. A estas horas, o sea que, ollo, que vamos ver como evitar detalles no tema do calor.